Máis temas, máis asuntos, vai a mañá movida que temos hoxe no tempo da actualidade local en Radio Líder Compostela neste 4 de marzo. A verdade é que o seguinte convidado o coñezo grazas aos micrófonos. Xa hai algún tempo, foi o meu director, pois non sei durante canto tempo. José Antonio Pérez, moi bo día, benvido. Canto tempo fuches o meu director en Radio Obradoiro? Home, non sei canto tempo, empezamos... 8 anos? Sí, por aí, máis ou menos. No 98, na extinta. Na extinta e difunta Radio Obradoiro. Sí, na extinta e difunta Radio Obradoiro. Sí. Bueno, pois foi o meu director durante moito tempo, unha boa etapa de moito aprendizaxe, 15 anos aí nesa casa, xa jubilado, José Antonio. Sí, jubilado xa para... Disfrutando do tempo, sí. Do tempo e de escribir. Porque o motivo polo que estás aquí é por un libro que se chama Disfraces, que analiza pois a Santiago de Compostela do capítulo de sucesos, tamén que cubriches ti nese tempo que o viviches en primeira persoa, como pode ser o caso Asunto, como pode ser o roubo do Códice Calistino. É un pouco... Sí, o libro é unha especie de crónica negra de Santiago, que hai que decir tamén que Santiago non é unha cidade especialmente violenta, e, de feito, nesta crónica negra que eu repaso no libro que abarca dende o ano 75, o fin da dictadura, hasta o 25, é dicir, 50 anos, en 50 anos, pois nada, apenas houve unha veintena de mortos, é dicir, por en 50 anos, así asesinatos e casos... Solo hai esos. Algúns foron de unha gran repercusión, non só estes dous que citaches ti, bueno, un foi un roubo e outro un asesinato, houbo algúns moi mediáticos ou moi señalados. Así por recordar está o do exorcismo en Hostilos, está o desgraciado suceso da familia Cepeda, houbo moi destacados, especialmente na década esa de entre 2010 e 2020 que coincidía, eu non sei, moitas veces penso si é cuestión de que foi a crisis económica, que coincidiron en Santiago tres sucesos especialmente... Foi a década máis complicada, sí. Sí, sin dúbida. Informativamente foi a máis complicada en Crónica Negra. Date conta que enlazamos o roubo do Códice con toda a repercusión que tivo e o crimen de Asunta pasando polo medio co accidente do Albia. É dicir, en Crónica Negra eu creo que non hai cidade, nin siquiera unha gran cidade que en tan pouco espacio de tempo, non? Porque isto foron cuestión en 4 anos, pasou todo eso, para os que nos dedicábamos nos dedicábamos á información, foron momentos moi especiais, claro. Casos mediáticos que se soe decir, pero antes non había ni tanto digital, nin tanta información, nin redes sociais. Isto axuda ou cada vez que temos máis información temos menos información? Ese é un debate que está aí que, eu teño que decir que son da vella escola, non teño redes sociais. Ninguna. Vale. Pero gústame ver, gústame tal, e dende logo certo que é un totum revolutum aí na que todo o mundo dende o anonimato pode contar, decir e facer o que queira, pero tamén é realidade que axudan moito en moitos casos, non? Sobre todo a expandir a información. Eu, con gran dor do meu corazón, teño de decir que incluso os meus fillos informanse por vía digital e non polo papel, que era o que a min sempre me gustou e o que sigo atendendo, e de feito por eso douseme por facer un libro para deixar constancia de todo o que había pasado, claro. Cando un se ponga a investigar, supoño que tirará de contactos. Oye, contame, como foi a elaboración? Como fuches creando este libro? Este libro foi surxindo o editor, o responsable de Editorial Volanda, era veciño noso ali na calle Preguntoiro, tiñan ali as oficinas tal, e moitas veces coincidíamos, como nos coñecíamos, tomamos un café, e íbamos tomando un café. E
se había pasado todo eso, sempre falábamos, inevitablemente, sempre falábamos do tema. Unha vez dixome, ti non se che dá por facer un tal, e dixo, moitas veces eu penso, pero que pasa? O día a día absorbíame moito e non tiña. E depois había outro componente. Eu cando iba cos amigos alá en Padrón, cando iba cos amigos aquí en Santiago, algunha comida, algunha cea, sempre pensaban que como era xornalista dos amigos, ningún era xornalismo, pois que eu tiña as claves de todo. E sempre me facían as mesmas preguntas, non? Ao largo da miña carreira, o conto no libro facíanme tres preguntas, sobre todo tres preguntas. Primeiro, decíame, vamos a ver, o electricista, ese señoriño que foi capaz de roubar 3 millóns de euros sin que ninguén se enterara, como se lle ocurre roubar a única cousa que iban a botar en falta? É que esa é a pregunta. Esa é unha das preguntas. Esa era unha das preguntas. A segunda era, por que mataron á pobre da nena? Esa era outra pregunta. E a terceira, que xa non ten nada que ver con Santiago, era por que narcotraficantes como Ubiña ou Sito Miñanco volvían a reincidir cando os pillaban. Eu, claro, moitas veces... Hai resposta para algunha destas preguntas? No, home, de resposta con sentido non hai ninguna. Non hai ninguna. Eu, tal. É dicir, o do Códice, que a min era un personaxe, a pesar de que todo o mundo deste libro se vai máis polo caso Asunta, a min o personaxe que máis me... de estos casos que toco aquí, que se refieren a Santiago, o que máis me atraía era o ladrón do Códice, o electricista. Foi o que máis te atrapou, así como historia? Sí. Mais porque eu tamén me facía esa pregunta. Vamos a ver, ti tes 3 millóns de euros, faz o roubo perfecto. Todo ladrón, todo delincuente hubiese querido facer o roubo perfecto. Un roubo no que nadie se entera de que ti roubaches. Nin houbo denuncia, nin nadie botou en falta, ou se o botaron nadie dixo nada. O asunto é que tiña o roubo perfecto. Como se lle pasou pola cabeza? Era o culmen da delincuencia, non? Calquer gran ladrón da historia houvese querido protagonizar o roubo perfecto, e todos os ladróns que eu leín sobre eles querían facer o roubo perfecto, seguían facendo el oficio, e depois, unha vez que o ten feito, que xa ten todo, comete a torpeza de roubar o Códice, que os cartos podían non botalos en falta, pero o Códice iban a botar en falta, non? Fálase de que era unha venganza personal e tal, pero todo eso... Fora despedido, non? Tempo antes. Sí, había sido despedido xa, pero xa moito tempo antes. Moito tempo antes e tal. Tratábase dunha venganza personal, e esa é a tesis oficial, que eu tal, pero sempre me quedou esa historia na cabeza. E depois todo, onde estará o Códice, se vendeu, ao final estaba nun baixo no Milladoiro. Sí. Tamén esta historia desluciu tamén nese... Totalmente, todos, cando facíamos aquelo, todos, eu lembro que, sempre o digo, que a nos hubiera gustado moitísimo que o ladrón fora Eric Helvelga, que era o gran ladrón internacional de obras de arte, nos hubiera encantado que fora eso, pero desgraciadamente para nós non tuvemos ese impacto, e foi o electricista. A sorte tamén foi que, afortunadamente, o libro non sofreu ningún problema. Ti viviches tamén o caso Asunta, que tamén foi demoledor, e máis, en diferentes espazos de creación audiovisual, te chaman porque fuches parte, tiveches contacto, te veches un papel protagonista, se me quera entender, dende o xornalismo. Sí. Pero... Sí, home, tocoume moi de cerca, por casualidade, por traballar ese domingo. Casualmente eu traballaba ese domingo, e claro, tocoume, pois eu tiña, aparte de haber traballado 3 anos con Alfonso Basterra, de ter algunha relación máis esporádica con Rosario, coñecía a nena e coñecía xente do seu entorno, claro. E por eso me tocou. E despois, claro, involuntariamente, o día do crimen... Estabas traballando? Sí, empezaba a traballar, porque isto empezaba a traballar. Eu recibo unha chamada na miña casa, estábamos desayunando, eran as 9 da mañán ou así, 9:30, e recibo unha chamada, un garda civil dime, traballas hoxe? E dixenlle, sí, e dime, pois prepárate que vas ter un bolío.
E eu lle dixo, olha o que pasou. E dixo, mira, apareceu morta unha rapaza, díxeme, apareceu morta unha rapaza aí ao lado das barras americanas en Montouto. Eu, claro, no primeiro momento me dixo unha rapaza, non pensei nunca que fora unha nena. Sempre pensei barras americanas, unha rapaza que sería unha traballadora dese negocio, e que había sido desa historia. E dixen, bueno, pois nada, pois habrá que poñernos a andar. E preguntei, sabes algo máis? E dixo, non sei nada máis, que despois xa falaremos ao largo do día. Eu efectivamente, díxome, a máis teño que deixar que ven aí o xuiz. E preguntei, quen está de garda hoxe? Díxome, ven Taín. Eu tiña certa relación con Taín, que estivo na presentación do libro hai pouco. Sí, foi el o que se encargou de presentalo, sí. Porque ademais ele o fío conductor, un capítulo do libro é que o fío conductor entre o roubo do códice e o caso Asunta e o xuiz que foi o que instruiu ambos os Chamaches casos. o xuiz? E chamei o xuiz, mandeille un WhatsApp, como sabía que estaba por aí, mandeille un WhatsApp, tal, contestoume, bueno, xa falaremos e tal. Despois chamoume e díxeme, mira, xa te enteraches? E, claro que me enterei, e díxeme, que pasou? Xa me dixo, morreu unha nena de orixen asiática que é filla de un colega voso. Eu, a verdade, como Alfonso facía tempo que xa non traballaba na profesión, eu xa non o tiña catalogado, como si que coñecía algúns colegas nosos. De feito, na redacción do xornal tiñamos unha rapaza, unha periodista que tiña unha filla tamén adoptada en China, e dixen eu, hosti, pois de quen será? Estábamos desayunando con miña muller, e miña muller dixo, a ver se é a nena de Basterra, porque ela, nós temos unha nena que tería a mesma edad, que ten a mesma edad que tería ahora a Xunta, e iban xuntas a natación. E claro, miña muller que acompañaba, pois conocía, e dixenlle, eu non creo, tal e cual. E dixenlle, vou chamar a compañeira esta, tal, e dixenme, pero como vas a facer esa dolería? Mira que si é a filla dela, e tal. E dixenlle, bueno, vamos a virar, tal. E, efectivamente, chamei e dixen, que tócache de traballar hoxe, acordo que tocas? Non, voume pa playa, porque ese día facía moitísimo calor, era setembro, pero facía moitísimo calor. Voume pa playa, e dixen, mira, que morreu unha nena, e mataron aí unha nena de orixe chino, ti que estás metido aí nesos grupos de familias, tal. Pois, dixeme, non será o fillo de un periodista que había de Antena 3 aquí? E dixenlle, pois non o sei, tal. Dixeme, dame 2 minutos que pregunto. E non, ningún minuto despois xa me contestou de que era esa, era a Xunta. E dixen, bueno, eu fun para o correo, cheguei ali, eu nada máis sentarme, ainda non había encendido o ordenador, e xa me chaman da centralita que había unha chamada de Alfonso Basterra. Esa foi el. Nada, como eu fora o primeiro que me había enterado desa historia. Soltache esa noticia? Sí, o puxemos na nosa web, e chamame para pedirme que, por favor, que non nombráramos a Rosario Porto. Claro, ese foi o motivo da chamada? O motivo da chamada, si foi, mira, estou mirando na web e tal, queríache pedir que non poñades nada do de miña, eu dicíalle, pero Alfonso, como non vou a poñer, si eso é moi coñecido aquí, home, tal cual. E esa foi eu dixen, mira, eu creo que debías de estar pensando en outras cousas, non mirando as webs. Total. As web. Este foi o inicio, Estáseme poñendo de novo a pel o inicio dunha investigación, dunha culpabilidade, dun xuicio, un suicidio, unha petición que anunciou tamén na presentación o xuiz de Basterra, solicitou un ensaio, como isto? Sí, Alfonso Basterra fai 6 ou 7 meses pideu o traslado da cadea da Coruña a Salamanca. O argumento que deu oficialmente foi que había empezado unha relación por vía postal con unha rapaza dali, con unha chica dali, e pideu traslado. E pideu traslado para ali, e concederonllo. Leva tempo o run de que vai a facer
unha especie de biopic sobre a súa vida, un É que iso tamén documental. saltou a noticia, sí. Sí, leva tempo e no coloquio que tivemos ali, pois o xuiz comentou eso, pero bueno, creo que polo menos os de Bambú Ramón Campos dixo que non pensaba en facer eso, dixo que non o pensaba. Pero bueno, está no seu dereito. Hai un caso non en España, pero en Estados Unidos, que foi o J. Simpson, lembrades que matou a muller ou a amante da muller, despois estuvo na cadea, cando saleu, pois fixo unha película, fixo documentais, series, escribeu libros. Nunca recoñeceron Nunca. a súa culpabilidade. E no caso, mira, xa que o dixe que estamos falando de Alfonso, no caso de Alfonso a min é unha das cousas que tamén me sorprenden, non? Porque Alfonso foi cooperador necesario, non? Está condenado tamén polo mismo que Rosario, pero non hai probas concluentes, hai nas circunstanciais da súa participación, é dicir, el non quedou probado que el viaxara no Mercedes hacia Montouto, non quedou probado que estuvera ali, non quedou probado que no momento físico da morte quedou probado de que acompañaba a nena cando lle daban os Fidal, que estaban, a última comida foi na súa casa e os restos da comida tiñan pois restos do lorazapán ese famoso, e todo eso. Eu asumo e entendía que el defendeu a súa exparella desde o principio hasta o final. Que mira a primeira chamada que che fai. Sí, preocupado por iso. Por iso, sí. Defende toda a súa exparella, pero chega un momento en que el se ve involucrado de pleno. É dicir, el podría ter algunha posibilidade si o xudgara un tribunal profesional, é dicir, xueces, pero estaba claro que el con un xurado iba a ser condenado, estaba claro, é dicir, a presión que tiña o xurado era moi grande. Eso os puristas que defenden o xurado din que non, que se inhiben, pero eu creo que ningunha persona é capaz de inhibirse. Ti mismo acabas de decir agora mismo que recordando ainda che pon. Sí. É dicir, pois era decir, el podía decir, vamos a ver, chega o momento do xuicio, no acto do xuicio oral, ou antes, ou neses casi 2 anos que transcurriron desde que foron detenidos hasta que foron xulgados, ele podía decir, señoría, mire, eu quero decir que eu non o fixen. Todo ese tempo ocultei a miña muller, pero eu non o fixen. O sinto tal, e o xurado xa tendría moitas dúbidas. En caso de dúbidas, claro, o reo sae para fora. E el houvese arreglado moitas cousas, porque el tiña dereito. Si el, como estaba separado da muller, divorciado da muller, si di eso, si lle creen eso, que eu creo que lle podían creer e non iba a ser condenado, el arranxaba todos os problemas económicos que tiñan, porque el era heredeiro, e recibiría unha indemnización pola morte da súa filla. Por eso me extraña tantísimo que leve xa 12 anos na cadea e que siga insistindo que non o fixo. E que xa ven, son temas da Crónica Negra de Compostela. Estes son algúns acontecidos, pero hai outros moitos que relata o libro, e que poderíamos estar falando de cada un dos casos, porque son tantas as dúbidas, son tantas as incoherencias que un pode facer, e non estamos na mente desta xente para intentar dar unha resposta certera. E que o libro precisamente utiliza estes 2 casos significativos, pero o obxectivo inicial do libro era, de aí o nome o título de Disfraces, era preguntarse por que teóricamente personas normais, que consideramos normais, que veñen con nosa a compra, que nos cruzamos pola calle, que incluso podemos chegar a tomar un café con elas, acaban cometendo actos delictivos extremadamente graves, como foron o roubo do códice, non? Xa non digo dos 3 millóns de euros, pero o roubo do códice é o crimen da pobre da rapaza, non? Por eso o libro está estruturado en 3 partes.
A primeira parte eu pois fago unha especie de resumen de todas as teorías que se fixeron ao longo do século XX, o que levamos de 21, sobre a evolución do perfil dos criminais, non? Que no siglo, ao principio do século XX, casi hasta os anos 80-90, casi todos os criminais así destes tipos trataban de psicólogos, psiquiatras, criminalistas, incluso propios policías e os xulgados, de englobalos nun apartado de problemas mentais, non? Eso decaeu totalmente, deixouse en este século xa se fala de outras circunstancias, de outras tal. De feito, fai moi pouquiño os analistas do FBI en Estados Unidos, no informe que elaboran cada ano, no do 2025, alertaban de que se estaba producindo, bueno, que xa se levaba producindo neste século un cambio de perfil, de que persoas normais incidían nun aspecto que era que a máis empezaban o seu informe dicindo de que as persoas normais son as que cometen máis delitos, sobre todo as que durmen ao teu lado, e facían unha referencia a violencia machista, claro. É dicir que ahora tamén en Estados Unidos hai violencia machista e facían esa referencia, pero eu tamén despois empezas a mirar todos os crímenes en Compostela, non? Salvo os dous últimos, que a tipoloxía, seguindo sendo normais, a tipoloxía é distinta, non? Que foron o de a entrada da discoteca aí na calle Santiago de Chile, e a do Placeiro, ali en a plaza, os máis recentes, esos dous últimos, xa houve outro componente, que foron máis asociados, como por exemplo ao que pasou en Coruña, non? Cando mataron ao rapaz brasileiro, de que un grupo que en masa xa asalta, ataca, un perfil completamente distinto, pero os outros foron pelexa, eso xa é un perfil xa distinto, pero antes, e non só en Santiago, é dicir, nós aquí en Galicia vivimos ao sádico de Moraña, unha barbaridade, eu dicir, para min o peor caso que eu vin na miña vida. Ese, porque planificas, vas comprar unha serra radial, cortaslle polo cuello as túas dúas fillas menores de idade, pechaste na casa, deixas cartas escritas, e a máis eu tocoume estar ao seu lado o día do xuicio, non? Eu non vin unha persona tan fría, ata o extremo de que empeza o xuízo, ábrese a tal, e o primeiro que se fai o magistrado que preside, pregúntalle David Zoubel, que era usted sabe por que se sienta en el banquillo? Pues contestou que sí, díxolle, se considera inocente ou culpable? E o tío estaba sentado ao lado do seu abogado e me dixo, mire, o meu abogado vai intentar facerme pasar por tolo, pero estou completamente sano e fixen o que tiña que facer, e fixen o que quería facer, todo o xuicio sobra. O abogado puxose de mil colores, non entendía nada, e claro, a máis a expresión, xa digo, eu estaba sentado a metro e medio e os vía perfectamente o abogado. Nunca viches unha expresión tal? Nunca vin a expresión a cara del, ademais xa el o seu aspecto físico, chegar ali ao xuicio, pois normalmente dice que os que van a ser xulgados entran ca cabeza baixa, tapando a cabeza. El nada, el desafiante, moi cuidado, moi ben peinado, moi con cremas na cara. Eu hasta xuraría que estaba maquillado, non? Non estaba maquillado porque non lle permitirían, pero que o tío, eu non vin máis frialdad que a dese tío nos ollos. Pois, José Antonio, que podíamos seguir falando, pero se nos vai esgotando o tempo. Onde se pode conseguir este libro? Está en calquera librería, non? En calquera librería, e agora por internet, sí. É un libro que, bueno, xa digo, ao final tamén para a xente de Santiago
recolle todos estos casos, dende a outra gran estafa que houve en Santiago, que foi o caso de Pepe o do Pastor, moi coñecida aquí en Santiago. Tamén, historia coñecida. E todos os crímenes, bueno, os máis importantes que se produxeron en estes últimos 50 anos. Aí nada, pois pensando xa no seguinte ou sí, a verdade é que porque ahora un que lle colle ritmo. No, a verdade é que claro, eu estuve moito tempo en isto, agora teño así tempo libre, agora con un compañeiro estamos facendo un libro sobre a media, sí, para recopilar unha especie de crónica de tamén dos últimos 50-60 anos de contrabando e narcotráfico en Galicia. Teño tamén un proxecto de facer un sobre a guerra civil pois en Santiago, Teo, Padrón, en esta comarca. E pois quero meterme cunha novela para facer protagonista da novela meu neto. Mima. Sí, así son. E preguntaballe por un, pero xa ten 4 proxectos ou 5. Sí, home, proxecto sempre tes, o que pasa que despois o proxecto hai que leválo á práctica. Hai que leválo á práctica. Pero bueno, quero dicir, o do narcotráfico e contrabando, ese está, eu penso que o remataremos este mes. Así xa? Sí. Vale. Non saldrás, temos que encontrar editorial que queira publicalo, pero quero dicir que xa estaba moi avanzado. Está moi avanzado. O outro tamén está bastante, o da Guerra Civil está bastante avanzado. Faltame perfilar algúns datos e poñerme tal. Tempo para a novela. O máis complicado é a novela, que vou no facendo a ratos, pero claro, unha novela non é o mismo como unha crónica. Javier Cercas deronlle fai un días un premio xornalístico, pideu perdón porque dixo que el que non era xornalista, senón que era escritor. Eu pido perdón porque non son escritor, que sigo sendo xornalista. Pois José Antonio Pérez, graciñas por vir. Non, gracias a ti. Encantado de coincidir. Igualmente. E nada, para os seguintes libros, aquí tes un oco para vir a presentalos. Pois nada, a ver si é certo. Graciñas, José Antonio. Gracias a ti, Álvaro.